Hola a todos y a todos. Vamos a comenzar con este pequeño tutorial para empezar a manejarnos con o tema de insertar contidos, insertar vídeos, insertar presentacións, é dicir, aproveitar os recursos que temos na rede para poder utilizalos pois ao noso favor nas nosas aulas virtuais. Neste caso, pois, entramos na aula virtual, viñemos aí escacheiras, aula virtual, o procedimento habitual, o acceso, o noso contrasinal, entramos. Neste caso vou entrar aquí, teño no club de lectura aberto de aí do 5 ou 6 anos e, bueno, vamos a traballar neste caso para facer neste caso unha especie de curso que lle chamamos pequenos tutoriales de aula virtual. Eu entro no curso, vos entrades nos vosos cursos, lle damos a activar edición e o que vou facer xa o primeiro todo é darlle un título neste caso. Neste caso vou darlle o título, entro en ferramentas, quito de utilizar o nome de sección para que me deixe de poñer o tema 1, tema 2, sino que o que fago é crear o meu título. Insertar contidos, vou a chamar. Vale. En este caso, pois, tutorial. Insertar contidos multimedia. Ben, xa teño unha breve descripción, xa teño insertar contidos. Imos a agardar cambios. Tengo que modificar aquí, insertar. Non pasa nada, que esto de necesitar nos pasa a todos. Insertar contidos multimedia. Xa está perfecto. Ben, pois o primeiro que vamos a facer entonces é un vídeo. A plataforma habitual é YouTube, pero ademais de YouTube podemos usar tamén pois Vimeo ou outro tipo de plataformas de vídeo que queirades, vale? A máis habitual é YouTube por os recursos que ten e demais, por lo tanto, bueno, sabedes que eu incluso teño o meu propio canal de YouTube no que colgo pois contidos dos traballos en clase, proxectos e demais. Ben, por lo tanto, eu quero engadir un vídeo, por exemplo, en relación aos contidos teóricos da miña unidade. Pois podo facelo como a modo de etiqueta, como os indicou antes Sama, como crear unha etiqueta. Unha vez xa sabemos crear unha etiqueta, neste caso que vamos a facer é insertar de contidos. O que vou abrir é a barra de ferramentas. Ben, fixadevos, para insertar contidos normalmente facemos de diferentes maneiras. Por exemplo, imaxes directamente, o que nos permite incluso pois nos traerla dende o noso ordenador, o mesmo que os vídeos. Podemos tamén facer o mesmo neste caso pois mediante hiperenlace, é dicir, eu poño pois o que sexa, un vídeo, clico dúas veces, lle dou aquí a cadeiña de insertar, editar hipervínculo. Vamos a facer para que vexades, collo este vídeo ou a callo, por exemplo, copio, lle dou a pegar e xa o teño insertado. E o que quero facer agora neste caso é que se vexa o vídeo directamente, non un enlace, sino que eles vexan aquí o vídeo. Ben, para eso utilizamos os códigos HTML. Normalmente nas aplicacións ven como compartir ou como insertar. Ben, este é o código HTML. Fixados nestas dúas aspas, vale, que vos aparecen en multitud de aplicacións, que o que significa é que podemos insertar ese contido noutra plataforma. Por exemplo, pois na aula virtual. Entón, eu quero insertar, por lo tanto, vou a este vídeo de YouTube. Vou a compartir. E en compartir, vedes outra vez aquí as aspas, insertar. Podía facelo vía, neste caso, enlace, eu quero insertalo. Incluso me permite insertar o vídeo pois nun momento no que eu quera. Se quero empezar o vídeo pois no minuto o que sexa, pois eu lle dou aquí, poría o minuto no que quero empezar e non vería todo o vídeo, senón que empezaría a partir dese momento. Ben, por lo tanto, agora lle dou a copiar, copiei este código, o código HTML, volvo outra vez a etiqueta, aquí temos editar código HTML, e era tan fácil como control V ou pegar e actualizamos. Ben, como vedes, vou ampliar para que vexades, xa temos o vídeo listo. Entonces eu simplemente lle dou a guardar cambios e regresar ao curso.
xa teño o meu vídeo posto para acompañar pois os contidos teóricos pois de matemáticas neste caso, vale? Sei que esta xente gustalle moito o noso departamento de matemáticas, polo tanto, pois podemos utilizalo. Agora vamos a insertar outro contido. E quero insertar, por exemplo, unha presentación. Pois o veremos no seguinte capítulo, que será o tema 2. De acordo? Chao.